María, ¿qué me vas a presentar ahora? Hoxe traemos un atlas, mira, un atlas pequeniño, porque é un atlas da Galicia pequeniña. Ajá, co que me gustan a mí os atlas. Pois, de César Cequeliños e Jorge Campos, teño que reconhecer que non é un atlas ao uso. É dicir, este atlas está, bueno, está dividido en distintas partes, vai dirixido ao público máis pequeno, e, pois mira, desde as principais cidades galegas, as Illas Atlánticas, a Ribeira Sacra, os castros, a meteoroloxía, a gastronomía, as festas, o entroido, os xogos, o Camiño de Santiago, as lendas, a lingua galega, todo isto vai explicado, sobre todo visualmente, por iso te digo que para os máis pequenos, por exemplo, de Galicia, o único que pon é isto, e en cada sitio pon unha cousa identificativa, mira, as murallas de Lugo, a Torre de Hércules, a Catedral, de cada sitio pon algo identificativo, mira, onde se poñen os afiadores, por exemplo, sabes? Pero sí, sí, miras calquer sitio que collas, de Vigo, igual, aparecen as cousas máis relevantes da cidade. Iso dentro das sete cidades galegas. Dos faros, os principais faros de Galicia. E de todo do mar, pois tamén o que é típico daqui, as bateas, por exemplo. Sereas eu ainda non conseguín ver ninguna, pero bueno, hai unha en Sanxenxo. Hai unha posta, bueno. Os castro, todo, a gastronomía, os nosos produtos típicos. Bueno, eu creo que é un xeito de empezar así para de empezar a coñecer unha visión xeral de Galicia, das nosas cousas máis características. Con cousas pequeniñas, como tanto nas cidades, sabes, como cousas, pois eso, como o Camiño de Santiago, como son os personaxes máis relevantes da nosa historia, pois para os máis pequenos o atlas da Galicia pequeniña. Pois para os máis cativos, pero cativo é o libro, pero moi interesante. Uh-huh. E despois tamén moi ben cuidado, nas ilustracións, e cos referencias, moi visual para aprender un pouquiño máis de nos mesmos.